Boas noites a todas e a todos. Vamos a empezar co pleno ordinario do mes de novembro. O punto primeiro é dar conta ao pleno da corporación dos decretos ditados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria. Os decretos son do 3.466 ao 3.802, un total de decretos de 337. Punto segundo, dación de conta de información periódica a render ao pleno correspondente ao terceiro trimestre do exercicio 2024. Ten a palabra a concelleira de Economía e Facenda. Boa tarde, noite a todos e a todas. Dicir que o período medio de pago foi de 37,92 días. Como ven, se incumpre o período medio de pago, pero non foi por motivos de solvencia en tesourería. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto terceiro, que é a aprobación se procede das actas anteriores, e hoxe temos dúas actas: a sesión ordinaria do mes de outubro, celebrado o día 6 do 11 do 24, e a sesión extraordinaria urxente, celebrado o 18 do 11 do 24. Vamos a votar en primeiro lugar a sesión ordinaria do mes de outubro. Se hai alguna consideración, votamos entonces a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. E a segunda, que é a extraordinaria urxente do 18 do 11 do 24. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto cuarto, que é a ratificación dos decretos da Alcaldía de Ames, que son o 2.956 e o 3.305, sobre a subsanación de... Vale. Pero podes votar a favor, se queres. Non, é así, vamos. Se queres, podes, se non... Queres abstención? En que sesión? Na urxente. Por aclarar, se alguén, ainda que non este presente, se quere votar a favor, se pode votar a favor. Non hai nada que impida o tema que se vote, que a acta este ben, simplemente. Estábamos falando dos decretos 2.956 e 3.305 sobre subsanación de eficiencias no proxecto das obras de mellora no edificio da Escola de Música de Aldea Nova. Ten a palabra o concelleiro de Obras. Boas noites a todas e todos. Bueno, tal como pon o encabezamento, a Diputación nun proxecto que presentamos para o POS 224 do tellado da ENMA, pídenos unha serie de correccións. Esas correccións fixéronse mediante dous decretos, tal como dixo o alcalde, o 2.956 ao 3.305, trátase de ratificar estes decretos. Moitas gracias. E abrimos unha quenda, non sei se alguén quer intervir, Luisa. Sí. Bueno, boa tarde, noite a todos e a todas. Como ben dixo o concelleiro, estamos novamente ante a ratificación de dous decretos sobre a subsanación de deficiencias no proxecto presentado para as obras de mellora do edificio de Aldea Nova. Subsanacións as que, bueno, xa nos teñen acostumbrados, só que desta vez non é sobre un informe desfavorable por parte da Diputación, sino dous. E, ademais, dous sobre o mesmo asunto, que non se subsanou correctamente a primeira vez e, polo tanto, tuvo que volver a modificarse o proxecto. O que nos chama a atención é que, despois de tantos proxectos e de varias subsanacións, voltemos a caer nos mesmos erros. E que son erros que vostedes, ademais, califican de sin trascendencia, cando, entre outras cousas, estamos a falar de que non se justifica correctamente o cumprimento da normativa de accesibilidade, ou que lle tuveron que repetir varias veces que hai partidas con referencias a marcas e que non se pode facer referencia a marcas comerciais. Polo tanto, son erros que, como dixen antes, houve que subsanalos hasta en dúas ocasións dentro do mesmo proxecto. Polo tanto, pregaríamos que lle dixeran aos redactores ou que lles advirtan que estas cousas non poden seguir sucedendo. Moi ben, moitas gracias. Nati. Boa tarde a todos e a todas. Efectivamente, unha corrección de deficiencias na redacción. O que si pedimos dende o Grupo Municipal do BNG é que, por favor, que esas obras non que ocasionen as posibles menos molestias no funcionamento da escola. Entón, que se busque o momento para que así sexa. Nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias polo Grupo Popular. Pablo. Bueno, boa noite. Como xa se dixo, son dúas ratificacións de dous decretos que houve que correxir os proxectos por cuestións técnicas. Xa foron correxidos mediante decretos da alcaldía. Agora o que ven a pleno é a ratificación e adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Gustavo. Moi ben, segunda quenda alguén. Votamos. Votos a favor.
Unanimidade. Gracias. Punto quinto, aprobación inicial da Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Ames. Ten a palabra a Concelleira de Subvencións, Susana. Boa tarde, noite de novo a todos e a todas. Pois o Concello, como Administración Pública, ten por obxecto promover aquelas actividades, establecementos ou riquezas que xeradas pola iniciativa particular resulte conveniente apoialas por satisfacer necesidades públicas ou que sexan de utilidade xeral. Unha parte significativa da actividade financeira das administracións públicas é debido ás subvencións, dando apoio e resposta a demandas sociais e económicas de entidades públicas e privadas. O Concello de Ames ten aprobado un plan estratégico de subvencións e dentro das bases de execución do orzamento regula o réxime de concesión de subvencións, non sendo este o medio xurídico máis adecuado, polo que fai necesario a súa regulación a través dunha norma propia. É por este motivo polo que se redacta esta ordenanza que regula aqueles aspectos que precisan un desenvolvemento regulamentario para conseguir unha maior seguridade xurídica, outorgándolle carácter normativo aquelas prácticas e criterios seguidos por esta Administración na aprobación das convocatorias, actos de concesión e formalización de convenios, xustificación e control de subvencións pagadas. O Concello de Ames pretende con esta norma establecer o marco xurídico de concesión de subvencións que na actualidade se atopa regulado dentro das bases de execución do orzamento municipal, como ben dixen. Con esta ordenanza xeral trátase de desenvolver regulamentariamente a normativa establecida pola Lei 38/2003 xeral de subvencións e a Lei 9/2007 de subvencións. Con esta ordenanza regula os aspectos xenéricos das convocatorias de subvencións sen prexuízo das convocatorias específicas que poidan ter lugar. A vixencia indefinida e mantense en vigor ata que se acorda a súa modificación ou derogación expresa. Ben, moitas gracias. Sabimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como ben dixo a concelleira, aínda que o noso Concello conta cun plan estratégico de subvencións, pois na práctica vemos como, dependendo de cada departamento, pois contamos cunhas bases reguladoras diferentes, non, según o departamento. Por lo tanto, si que era necesario establecer un marco común que regule os aspectos xenéricos das convocatorias de subvencións por parte do Concello, polo que non habendo ningunha alegación durante o período de exposición pública e ademais contando cos informes favorables tanto de Secretaría como de Intervención, anunciamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Carlos. Nada, simplemente adiantar o noso voto favorable a esta nova regularización das subvencións municipais. Moi ben, moitas gracias. Pablo. Bueno, boa noite outra vez, pois como xa dixo a concelleira, con esta nova ordenanza xeral de subvencións o que se fai é cumplir coas exigencias que veñen establecidas na Lei Xeral de Subvencións. Por un lado, xa temos aprobado o Plan Estratégico de Subvencións, que lembremos que foi modificado recentemente, fai 2 meses, para dar cabida a unha nova subvención, e agora, coa nova Ordenanza Xeral de Subvencións, pois o que facemos é detallar de xeito máis pormenorizado, de xeito xeral, todas as convocatorias que se fagan, sin prexuízo das específicas convocatorias que haxa que sacar para cada subvención completa. Por iso adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Susana. Nada, agradecer aos compañeros e compañeiras o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Se non hai segunda quenda, procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto sexto, que é creación do Consello Sectorial da Xuventude do Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira Carmen. Sí, boa tarde, noite a todos e a todas. Hoxe traemos a creación do Consello Sectorial da Mocidade. Como saben, o Concello de Ames é un dos máis xóvenes de Galicia, alrededor do 25% da nosa poboación é xente comprendida entre os 12 e os 30 anos. E este goberno fai un ano aproximadamente creou os clubes xuvenís para promover precisamente o asociacionismo xuvenil. Como concelleira de Mocidade, opino que esta administración debe ir máis alá, por iso traemos hoxe a pleno este punto e xa lles anuncio que próximamente se traerá o regulamento deste Consello. A participación cidadá é unha ferramenta, como saben, fundamental para propoñer ideas, buscar o consenso e involucrar a poboación moza na toma de decisións, neste caso, en moitas ocasións esquecida polas administracións. Así que, como tal, debemos escoitar a nosa mocidade, atender as súas inquedanzas e responder ás súas demandas e necesidades que nos trasladen e, sobre todo, traballar cada día por e para eles, xa que son un dos grandes valores deste Concello. Moitas grazas. Moitas gracias. Xa vimos unha primeira quenda. Luisa.
Bueno, como ben dixo a concelleira, e ademais creo que todos e todas estamos de acordo, a participación é un complemento natural da democracia, que ademais é o elemento que garante o dereito da veciñanza a intervir nos procesos de toma de decisións no ámbito local. A participación veciñal, polo tanto, é necesaria para un bo funcionamento dos concellos como institucións máis cercanas á cidadanía e, polo tanto, debemos favorecer e garantila. E un dos xeitos de facelo é precisamente a través da creación destes consellos sectoriais, algo que ademais temos xa establecido no Regulamento de Participación Cidadá que aprobamos en febreiro de 2019. Tendo en conta que xa pasaron 5 anos desde a súa aprobación e posterior modificación, a verdade é que celebramos que hoxe se trae a creación deste Consello Sectorial da Xuventude, aínda que sexa dunha forma parcial. Como decía, é certo que é unha boa nova que se lle dé voz á mocidade, pero a nós houvese nos gustado máis que isto estivera un pouquiño máis artellado e que tivésemos unha proposta máis elaborada encima da mesa. Tampouco estaría mal que se promovese o asociacionismo, non ca creación solo de clubs, sino que esos clubs, ademais, se convertiran en asociacións e, ademais, que estuveran inscritas e registradas. Tamén non estaría mal que de parte do Concello, ben do Departamento de Xuventude ou de quen consideren, lles axudasen, lles asesorasen a mocidade, sobre todo as que están neses clubes, para que creasen asociacións e que, ademais, esas asociacións estuveran inscritas e estuveran registradas. A día de hoxe, tal e como pon no propio informe, non temos ningunha asociación juvenil no noso Concello, ni ningunha asociación veciñal que represente os intereses da xuventude no Concello. Por lo tanto, consideramos que eso sí que sería desexable, contar con esos elementos. Tampouco trouxemos a este pleno o que é o regulamento. Gustaríanos que xunto coa proposta da creación houvese traído xa ese borrador de regulamento, porque ademais parecenos que non ten moita lógica crear un Consello Sectorial da Xuventude e tal e como pon no informe e na proposta que este simplemente composto por políticos na súa maioría, porque somos políticos, e a técnica de mocidade. Pero, bueno, é un pasiño máis, e esperemos que veña pronto ese regulamento, que pronto tamén haxa asociacións de mocidade constituídas e inscritas, e que este sexa o primeiro paso para esa participación da mocidade. Moitas gracias, Escarlata. Ola, moi boa noite a todos e a todas. Bueno, un pouco na mesma liña que o comentado nas comisións informativas, agardamos que a creación deste Consello Sectorial non quede relegada simplemente a unha nota de prensa, senón que se persiga o obxectivo real que deberá de ter, que non é outro que incrementar a participación e a implicación dos mozos e das mozas na gobernabilidade e a toma de decisións tanto nos asuntos propios como no conxunto das políticas do seu Concello. Os Consellos Sectoriais de Xuventude son unha forma de expresión da mocidade que participa na toma das decisións comunitarias. Tal e como apuntan o alcalde e a técnica da área nos seus informes, a poboación moza de Ames é un dos grandes activos que posúe o noso Concello. Por iso, parecenos importante, tal e como aparece reflectido na documentación deste expediente, que unha vez creado este Consello Sectorial da Xuventude, se promova o asociacionismo entre a poboación máis nova. Tendo en conta o pouco atractiva en xeral que lle resulta a mocidade a institución, é preciso buscar fórmulas para a captación de persoas mozas que poidan ter representación neste Consello, máis alá da composición mínima que establece o artigo 26 do Regulamento Orgánico de Participación Cidadá. E, ademais, tampouco quixera perder a ocasión, tendo en conta a oportunidade que pode representar este Consello no que o contacto coa mocidade se refire, de solicitar que, cando menos, tamén o dixen en comisións, que cando menos se valore a posibilidade de incluir neste Consello a persoal municipal experto en diferentes temáticas que poidan ser de interese para a mocidade, de xeito que sexa un Consello o máis transversal posible. Abriríase a posibilidade de abarcar temas tan importantes para a nosa mocidade como poden ser a igualdade, a saúde mental, o emprego, o acceso á vivenda, etc.
E, bueno, tamén o dixen nas comisións, a posibilidade de que, tendo en conta que temos 2 IES no noso Concello, pois a través dos consellos escolares ou das delegadas de curso, pois chegar a ter representación neste Concello de mozos e mozas que representen o alumnado destes centros ou incluso tamén a proposta pois de recuperar os chamados corresponsables xuvenís de fai uns anos. Tamén o dixen, os clubs deportivos contan cun gran número de mozos e de mozas e tamén aí poderíamos atopar mocidade que quixera representar neste Concello o mundo do deporte no Concello. E por último tamén, pois un pouco a través das asociacións veciñais, tamén sería posible pois a procura de mozos e mozas de diferentes parroquias de xeito que todo o noso Concello estivera representado nese Concello. Nada máis, como digo, que sexa fructífero este Consello que pronto teñamos aí pois esas asociacións xuvenís que representan pois o futuro do noso Concello. Moitas grazas. Moitas gracias, Pablo. Bueno, boa noite. Como dixo a concelleira e as voceiras dos distintos grupos que me antecederon na palabra, dende o ano 2019, que foi cando se creou o Regulamento Orgánico de Participación Cidadá, que o que dá cabida aos distintos consellos sectoriais, ao longo destes anos foronse creando distintos consellos. Por un lado, creouse o Consello Sectorial de Nenos e Nenas, por outro lado, o Consello de Cultura, Consello Sectorial da Cultura, Consello Sectorial de Persoas Maiores, en definitiva, unha serie de consellos distintos. Agora o que ven a pleno é a aprobación da constitución da creación do Consello Sectorial da Xuventude, é o primeiro paso. É certo que, como digo o informe de Secretaría, a día de hoxe non hai ningunha asociación de carácter juvenil inscrita no Concello de Ames, pero entendemos que, bueno, pues que se traballará por parte do Concello para que teñan cabida, porque senón este Concello non ten función ninguna. Como decía, é importante poñer en valor a xuventude do noso Concello. Ames é o Concello máis novo de Galicia e, por tanto, a súa mocidade ten que ter voz nos órganos decisorios, ainda que non son propiamente decisorios, ten que ter voz nos órganos que sirven para que os órganos decisorios, como pode ser este pleno, pois sexan escoitados. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira. Sí, nada, dicir que agradecemos as súas suxerencias e ese borrador do regulamento que xa está feito pasaráselle aos grupos políticos para así consensualo en canto a esa composición e tomar nota desa transversabilidade, que persiga ser o máis completo posible. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Simplemente dar as grazas á concelleira por ter esa deferencia de pasarnos o borrador para que podamos consensualo e aproveitar a ocasión simplemente para solicitar a reactivación daqueles consellos sectoriais que xa estaban en funcionamento, como pode ser o Consello Sectorial da Infancia, e incluso tamén aproveitamos para pedir que, ademais, nos parece esencial e fundamental que a creación desa Asamblea de Participación Cidadana que tamén está recollida no artigo 19 do Regulamento de Participación e que sería ese órgano máximo de participación na xestión municipal. Moi ben, moitas gracias. Escarlata, Pablo, Carmen, procedemos a votar entonces. Votos a favor? Unanimidade. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é compatibilidade de Iván Pablo San Martín Carreira, animador preparador deportivo. Ten a palabra o concelleiro persoal, Víctor. Sí, moi boa tarde, noite a todos e a todas. Ben, con data do pasado 19 de xullo, Iván Pablo San Martín Carreira, axudante preparador deportivo do Concello de Ames, solicita autorización para compatibilizar o seu posto co desempeño de actividades privadas de carácter profesional, concretamente coa actividade de presidente da Federación Galega de Atletismo. Vista a súa solicitude, axústase a legalidade que regula esta cuestión e máis polo en concreto no estipulado nos artigos 11 a 15 da Lei 53.174 de incompatibilidades do persoal ao servizo das administracións públicas, non existindo, por tanto, impedimento algún ao recoñecemento da compatibilidade. Obran e se teñen os concelleiros e concelleiras os informes favorables ao respecto. Polo tanto, sometemos a aprobación plenaria e autorización a Iván Pablo San Martín Carreira, axudante preparador deportivo, a compatibilizar o seu posto coa actividade privada de presidente da Federación Galega de Atletismo. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Simplemente decir que é un trámite necesario e que ademais que conta con todos os informes favorables, polo cual anunciamos o noso voto a favor. Moitas gracias. Boa noite. Votaremos a favor con unha pequena consideración.
Na comisión informativa xa indicamos que o prazo de 2 meses para aprobar a petición cumpriuse, entendendo que o silencio administrativo neste caso é positivo, como se indica tamén no informe, votaremos a favor, porque o veciño e o traballador do Concello non ten que pagar a ineficacia deste goberno, de que pasen máis de 4 meses desde a presentación dunha solicitude para que se resolva, cando esta tiña un prazo de 2 meses. Como somos medio refraneiros, vou traer un dito que dicía o meu avó. Aos fillos de non lles facer, non lles desfacer. Como o silencio era positivo, podían non facer nada. Para unha cousa que fan a mal, entón, se non van facer, non desfagan. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Popular. Sí. Moi boa noite. José Ramón. Moi boa noite. Efectivamente, como ben se dixo, é unha solicitude de compatibilidade que, conforme a Lei de Compatibilidade dos Traballadores da Administración Pública, conta cos informes xurídicos favorables e, lóxicamente, vai contar con o voto a favor. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, Víctor. Segunda quenda, alguén? Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade, moi ben, moitas gracias. Agora temos o punto 8º, que é a revisión do IPC de xullo do 2023 a xullo do 2024 do contrato da concesión da xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal A Telleira. Ten a palabra a concelleira, Susana. Boa noite de novo. Con data 4 de setembro do 2024, Víctor Manuel Rellero, en representación de Serviocio, Cultura, Deporte e Recreación SL, solicita revisión con respecto ao IPC galego xullo 2022-2024 do contrato de concesión da xestión e mantemento do Centro Deportivo Municipal A Telleira. No pleno ordinario de agosto acordouse a revisión do IPC galego do período do xullo de 2022 a xullo de 2023, polo que faltaría a actualización de xullo de 2023 a xullo de 2024, que é o que traemos hoxe aquí, e ascende ao 3,1%. A revisión de precios do contrato conforme ao IPC aparece recollido como un dereito do contratista concesionario nos pregos que rexeron a licitación, aprobada en pleno o 19 de outubro de 2005. A revisión do precio vaise materializar na modificación da ordenanza reguladora do precio público pola utilización do Centro Deportivo A Telleira. Este IPC aplicarase sobre as tarifas do servicio tendo en conta que estas conforman a retribución do concesionario. Dicir que constan informes favorables por parte do animador deportivo municipal e de Secretaría de Intervención Municipal. Moitas gracias. Abrimos a primeira quenda. Luisa. Bueno, como nas anteriores ocasións, a revisión do IPC é algo que xa ben contemplado como un dereito do concesionario nos propios pregos e, ademais, conta cos informes favorables de Secretaría de Intervención, polo cual anunciamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa noite a todos e a todas. Bueno, pois 2 meses despois volvemos a estar ante unha subida de tasas aos usuarios e usuarias do Ximnasio Municipal A Telleira. É dicir, en menos de un ano, estes usuarios e usuarias viron 3 veces como subían as súas tasas e, mentres isto pasaba, tamén vían como se cancelaban actividades por falta de persoal, ou que non se sustitúe. Como as aulas nas que realizan actividades xa de por sí son un deporte de risco, porque a veces co que se esvara, pois... Como na sala de máquinas, día tras día, as máquinas están estragadas e non se arranxan. Como se lle recorta o horario de apertura do centro os fins de semana. Como a piscina non recibe un mantemento adecuado. Como na sala, por momentos, parece que a actividade é bailando bajo la lluvia. E estos só son algúns dos incumprimentos máis visibles que ven os usuarios e usuarias. Pero tamén lles podo poñer outros exemplos. Pero antes desto, creo que vostedes son conscientes disto, porque, según teño entendido, usuarios e usuarias do Biguán viñeron estas semanas ao Concello, según o teño entendido, a trasladarlle o que está pasando estas semanas no centro. E ora vou a ir cos exemplos, así que non son tan visibles, pero que seguimos con incumprimentos. Se nos paramos nos pregos a ver o punto 16, di Programa Deportivo Mínimo. E di crear programas de deporte popular e persoas eivadas. Non existen. Un pouco máis adiante, un punto que xa é recurrente neste pleno, obrigas do adxudicatario, e vou a ler textualmente. O galego, como lingua propia do Concello de Ames, será a lingua empregada na documentación e en todas as actividades, cursos, información ao público, etc., que se realicen nestas instalacións. E neste punto gustaríame pararme, porque ainda que despois imos a debater unha moción que está moi relacionada con isto, pois día tras día vemos como os correos que se contestan aos usuarios que falan en galego se lles contestan en castelán, como os cursos que se lle dan aos nenos e nenas de Ames
tendo os datos que temos en riba da mesa, se dan en castelán, etcétera, etcétera. Nós xo trasladamos en comisións, trouxemos probas en pleno. Eu xa sei que a concelleira me dixo que se lle requeriu por escrito, pero gustaríame que se me dixera cantas veces se lle requeriu por escrito e que contestou a concesionaria. Vou a seguir. Outra das obrigas que teñen, participar na comisión de seguimento, que según din os pregos, esta establécese para o seguimento do contrato. Quería saber que me contestasen cantas veces se convocou esta comisión e cando foi a última vez. Tamén, para rematar e con algo máis positivo, lembremos que ata fai pouco non estaban a cumprir a dar as clases de preparación ao parto gratuitas, senón que estaban a impartir unhas clases de pago de matronatación. E grazas a que este pleno se trouxa, que a concelleira se puxo en contacto con eles, pois eso polo menos empezaron a cumplilo. E así podería seguir con moitos exemplos, non? E agora xa me vou a centrar para que non me digan que non me centro no punto que hoxe traemos aquí no pleno. E ben, pois despois deste contexto que fixen, non? Efectivamente, traese un dereito que está no contrato para o contratista, que é actualizar as tarifas conforme o IPC. Pero a miña pregunta é cando van cumprir eles as súas obrigas, porque está moi ben pedir os dereitos, pero hai que cumprir tamén coas obrigas. Dende o BNG consideramos que hai un incumprimento reiterado do prego. E isto, según pon o propio prego, pois é unha falta. Entón, en conclusión, dende que a Telleira abriu as portas, os usuarios e usuarias viron unha subida do máis do 50% nas cuotas. E, sen embargo, isto non levou consigo unha mellora do servicio. De feito, casi me atrevería a decir que estamos nun dos momentos máis precarios. É certo, como dixen, que o contratista ten este dereito, pero os usuarios tamén teñen dereito a ter un servicio óptimo e eficaz. Entón, dende o BNG, sentindo moito, non imos apoiar este punto hasta que o Concello lle pida á concesionaria que cumpra con estas obrigas. Moi ben, moitas gracias. Polo Grupo Popular, José Ramón. Sí, boas noites outra vez. Bueno, para centrar o punto, creo que temos que lembrar que a obriga que ten o Concello de actualización de prezos é unha obriga que ven recollida nos plegos que ten dúas partes, o dereito, efectivamente, do contratista, pero tamén a obriga da administración contratante, neste caso o Concello de Ames, que realizou uns pregos que entón ten que cumplir cos mesmos. Esta actualización de prezos está no clausulado administrativo, concretamente na cláusula 22, co cal, tendo en conta isto, tendo en conta que hai uns informes favorables, tendo en conta que isto tamén conleva a modificación da ordenanza que regula os prezos públicos da utilización do complexo administrativo, lóxicamente non podemos tomar outra decisión de voto que non sexa o voto a favor ou o voto de apoio. Por qué? Porque senón incurriríamos en un incumprimento como administración pública. Ben, deixando isto de lado, tamén temos que facer fincapé en o feito de que esperamos que canto antes se saque a licitación este complexo que vai ligado ao complexo deportivo de Milladoiro. Por qué? Porque se vai facer, como así se dixo no último pleno de 11 de setembro, unha serie de investimentos que lóxicamente vai revertir na calidad do servicio que temos. Creo que todos os grupos políticos somos conscientes de que hai manifestacións dos usuarios de mellora, entón, pois, que canto antes se saque a esta licitación para realizar estes investimentos e que redunden na calidad do servicio e dos usuarios. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra Susana. Bueno, contestarlle a Rosalía, porque me dixo que habían achegado aquí algúns usuarios da piscina. Aquí, bueno, non sei se o recibeu Alberto, a mí non me chegou. E o único que sí que lle podo decir é que sí atendín a unha usuaria por teléfono e que teremos próximamente unha reunión cos representantes da piscina e falaremos destes temas. Decirlle que o tema do galego é algo que lle reitero continuamente, e así como o tema da climatización, de que se resbala nas aulas e todo eso. Pero, bueno, de todas maneiras, volverei a reiterarlo. E, efectivamente, non podemos ir contra un dereito que ten o contratista de subirlle o IPC. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda. Si, nada, dúas cousas. Unha que se me esqueceu antes, que é que si me poden decir, porque pola prórroga eles estaban obrigados a facer unhas melloras na instalación, se hai unha previsión de cando se van a facer esas melloras na instalación, e reiterar a pregunta que xa fixen de que si algunha vez se reuniu a comisión de seguimento que aparece nos pregos, e no caso de que así non fora, dende o BNG solicitamos que se reúna, por favor. Moi ben, moitas gracias. José Ramón. Susana. Pois, para cando teñamos esa reunión, lle pedirei unha previsión desas melloras que se acordaron coa prórroga, e con respecto á comisión, nós temos reunións habitualmente, entonces na próxima lle informarei de todo o acordado. Moi ben, moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor. Grupo
Socialista, Grupo Popular e Espazo Común. Abstencións? Grupo do BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 9, que é a aprobación inicial da modificación da ordenanza número 1, reguladora do precio público pola utilización do Centro Deportivo Municipal da Telleira do Concello de Ames. Bueno, pois debido á actualización do IPC de xullo 2023 e xullo 2024 no prezo público pola utilización do Centro Deportivo a Telleira, é preciso actualizar a ordenanza municipal que regula dito precio público. O importe dos precios públicos debe cubrir como mínimo o custo do servicio ou da actividade. No informe do animador técnico deportivo comunica o grado de cobertura dos ingresos sobre os custos, verificándose que se dá cumprimento a dito artigo, no sentido que os ingresos cubren como mínimo o custo do servicio. A actualización, ben, como xa dixen, implica unha subida do 3,1% das tarifas que na ordenanza vixente se recollen. A estes importes, a empresa concesionaria debe engadir o IBE que corresponde en cada momento para facturar a prestación dos servicios usuarias e usuarios. A última modificación desta ordenanza tivo lugar o 11 de setembro de 2024 co fin de aplicar o IPC acumulado de xullo do 2022 ao xullo do 2023, que foi do 2,1%. Moi ben, moitas gracias. Abrimos a primeira quenda. Luisa. Bueno, pois este punto é consecuencia lóxica do anterior, é dicir, se revisamos o IPC tamén hai que facer a modificación da ordenanza reguladora pola utilización do complexo. Sabemos que non é do agrado de ninguén ter que subir, pero é un dereito que casi ben contemplado, que tamén nos gustaría que fose ese dereito a par cas obrigas que ten, pero non podemos máis que, pois, ao contar cos informes favorables e ser algo recollido nos pregos e ademais ser un dereito da concesionaria, pois anunciar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Rosalía. Boa noite outra vez a todos e a todas. Nada, máis ou menos o mismo que antes. Simplemente, como estamos no punto da ordenanza, pois volver a reiterar que dende o BNG solicitamos que se inclúa na ordenanza un desconto con carne xove á mocidade a mesa no xinasio. Moi ben, moitas gracias. José Ramón. Ben, como xa dixen antes, esta modificación é lógica consecuencia da actualización de prezos, entón, tendo en cuenta que contamos con informe favorable do técnico, que xa adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Susana. Nada máis. Perfecto. Se non hai segunda quenda, votamos entonces. Votos a favor. Grupo Socialista, Grupo Popular, Espacio Común. Abstencións. Grupo do BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora a parte da resolutiva onde hai 3 declaracións institucionais. Empezamos pola primeira, que é a declaración institucional do Grupo Municipal de Espazo Común, que é relativa ao Día Mundial da Infancia do 2024. Ten a palabra a voceira do Espazo Común. Bueno, como dixo o alcalde, pois, nós traemos unha declaración institucional polo Día Mundial da Infancia 2024, ademais a instancias de UNICEF e de Cidades Amigas da Infancia, e dou lectura. Hoxe en todo o mundo e en España os nenos, nenas e adolescentes están a sufrir actos de violencia en todas as etapas da súa infancia e nos seus contornos máis cotiás. E moitas veces as mans de persoas de confianza ou que teñen o deber de educalos, adestralos, crialos e protexelos. A ameaza é aínda maior para as nenas e as adolescentes, aquelas persoas con algunha discapacidade e quen se atopa en zonas de conflicto. O Consello de Europa estima que 1 de cada 5 nenos e nenas sufrirá abuso sexual antes de cumprir os 18 anos. Do mesmo xeito, as estadísticas en España revelan que entre o 83% e o 91% dos nenos, nenas e adolescentes sofren actos de violencia en diversas etapas da súa infancia e en múltiples contornos. Igualmente, o informe sobre o impacto da tecnoloxía na adolescencia sinala que 1 de cada 3 rapaces pode estar sendo víctima de acoso escolar. A pesar disto, menos do 10% das situacións de violencia é denunciada e ou notificada. O dano que produce a violencia contra a infancia pode afectar ao longo de toda a vida do neno ou da nena, en varias dimensións, tanto cognitiva como física ou emocional. Por iso é fundamental chegar antes de que o dito dano se produzca. O Día Mundial da Infancia 2024 é un día mundial de acción para, con e polos nenos, nenas e adolescentes. O día para conmemorar a adopción da Convención sobre os Dereitos do Neno do 20 de novembro. Nesta ocasión, centrando en promover un compromiso de todos
todos os actores, incluída a infancia, para que nenos, nenas e adolescentes vivan en contornos seguros e protectores, libres de violencia. Un chamamento ao que se suma o Concello de Ames xunto con UNICEF España e UNICEF Comité Galicia, xa que todos e todas somos infancia. Este 2024 promovamos que o Día de Infancia sirva para reivindicar e focalizar as accións de protección fronte á violencia cara á prevención, chegando antes que o dano se produzca e involucrando como axentes activos na súa propia protección aos propios nenos, nenas e adolescentes, porque tal e como eles e elas nos recordarán, somos infancia. Son hoxe, son cidadáns e cidadás de pleno dereito e co dereito a vivir sen violencia. Os nenos, nenas e adolescentes teñen o dereito a participar, aportando ideas e propostas sobre os temas que lles afectan, colaborando cos adultos na construción de espazos seguros e protectores. A protección fronte á violencia é unha das principais preocupacións que eles teñen actualmente. Por iso, contribuyen a solucionala aportando ideas e propostas dende os espazos de participación a nivel local. Por isto, para avanzar na prevención da violencia, primeiro, para o pleno desenvolvemento da infancia requírese, entre outros, a realización do artigo 19 da Convención sobre os Dereitos do Neno. Polo tanto, comprometémonos a tomar todas as medidas legislativas, administrativas, sociais e educativas apropiadas para protexer a infancia contra toda forma de prexuízo ou abuso físico ou mental, descoido ou trato neglixente, malos tratos ou explotación, incluído o abuso sexual mentras o neno ou a nena se atope baixo a custodia dos pais, dun representante legal ou de calquera outra persoa que teña o seu cargo. 2. Avanzaremos na posta en marcha a nivel local da Lei Orgánica 8/2021 de 4 de xuño de protección integral á infancia e á adolescencia fronte á violencia. Terceiro, como administración máis próxima á infancia e á adolescencia, comprometémonos a sensibilizar, formar, establecer espazos comunitarios, involucrar a nenos, nenas e adolescentes, familias e coidadores e cidadanía en xeral na prevención da violencia. 4. Realizaremos actividades deportivas, culturais, educativas, de lecer e de tempo libre dirixidas á infancia, asegurando contar nelas coas políticas de salvagarda xeitadas. 5. Aseguraremos que os profesionais de servicios sociais, infancia, deportes, educación, saúde, corpos e forzas de seguridade locais, cultura, etc., realizan accións coa infancia nas cuales poden detectar posibles casos de risco de violencia e contan coa formación e ferramentas adecuadas para abordar estes posibles casos. 6. Aseguremos que os nenos, nenas e adolescentes, como axentes de pleno dereito en función da súa idade de desenvolvemento, reciban información e formación para autoprotexerse e protexer os seus pares ante posibles casos de violencia e que se lles ten en conta a hora de aportar propostas vinculadas coa prevención da violencia. 7. Proveeremos ás familias, pais, nais e cuidadores ferramentas e apoio en diferentes etapas da crianza para o exercicio das súas funcións parentais. 8. Realizaremos campañas dirixidas á nosa poboación local que contribuían a superar, en algúns casos, a visión social permisiva ante certos tipos de violencia contra a infancia. Asegurar a consecución dos dereitos de nenos, nenas e adolescentes é unha cuestión colectiva de obrigado cumprimento. Os desafíos aos que se enfrontan requiren de respostas coordinadas e escaladas a nivel global, nacional, autonómico e local. Respostas que conten sempre coa súa participación. Por isto, nun Estado como o noso que ratificou a Convención sobre os Dereitos do Neno de 1990, é fundamental o compromiso e a inversión que fan todas as administracións públicas, no noso caso, os gobernos locais. Dende a corporación local non somos alleos a esta realidade. Por isto, comprometémonos coa promoción dun maior e máis eficiente investimento na infancia, garantindo que se asignan os recursos necesarios para avanzar na protección da infancia contra todo tipo de violencia e adoptar modelos de traballo para a prevención de violencia contra a infancia a nivel local, propostos polas entidades como UNICEF en España. Con esta declaración manifestamos o compromiso do Concello de Ames no marco do Día Mundial da Infancia de 2024. Moi ben, moitas gracias. Non sei se hai algunha intervención sobre este tema. Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 11º, que é a declaración institucional do Grupo Municipal Socialista de Ames, presentada por nós, pero recollida e trasladada pola Federación Galega de Municipios e Provincias, sobre o 25N, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Ten a palabra a Concelleira de Igualdade, Uxía. Boa tarde a todos e a todas.
Conmemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres tendo coñecemento dunha nova muller asesinada pola súa exparella en Baiona. Condenamos este novo crime e queremos achegar o noso apoio e solidaridade á familia da víctima, ao tempo que confiamos en que o asasino sexa debido e xulgado o máis cedo posible. Os concellos e as diputacións somos conscientes da urxencia para conseguir que a violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo deixe de ser estructural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso para poñer fin á violencia contra as mulleres, sendo un obxectivo irrenunciable e prioritario. Como parte activa da nosa sociedade compartimos ese compromiso, como parte do esforzo colectivo imprescindible que ten que transformar as estructuras que seguen a manter o machismo e a desigualdade dende discursos e accións negacionistas. Desgraciadamente, e a pesares dos avances, é evidente o moito que queda aínda por facer. A condena da violencia machista en todas as súas manifestacións e o traballo colectivo na construción dun presente no que ningunha muller sexa vítima desta violencia teñen que reforzarse, dende o compromiso activo que poña fin a esas actitudes patriarcais. 1.284 mulleres asesinadas por homes que eran ou foron as súas parellas dende 2023. 40 mulleres asesinadas no que vai de ano 2024. Máis de 95.000 denuncias presentadas por mulleres víctimas de violencia machista. Unha sociedade democrática e de dereito debe ser incompatible cunha situación de criminalidade constante contra as mulleres. Violencia na que os homes non só acosan, feren ou matan a mulleres. Violencia económica que priva as mulleres da súa independencia económica ou ter que depender de quen as maltrata. Violencia vicaria na que fillos e fillas tamén son vítimas para facer aínda máis dano ás súas nais. Violencia digital das ameazas, acoso e chantaxe na contorna virtual, ademais da cousificación das mulleres na pornografía, a que se accede de xeito generalizado dende móviles, tablets e ordenadores. Prostitución pola que mulleres son obrigadas a ser escravas sexuais. Non podemos obviar a violencia que padecen as mulleres de países en situacións de regresión cultural e social, nos que os integrismos relixiosos, ademais, lles privan dos seus dereitos e libertades fundamentais, como en Afganistán, en que as mulleres están recluídas nas súas casas, sen acceso á educación, ao traballo, nin a ninguna relación social. Tamén en sociedades occidentais as mulleres que deciden abortar son acosadas e criminalizadas por extremistas que din defender a vida. Nin as situacións extremas de violencia que padecen as mulleres en zonas de conflito armado, sendo obxecto de abusos, violacións e escravitude sexual con total impunidade. Estas atrocidades deben levarnos a reforzar a defensa dos dereitos humanos e a protección das vítimas, exixindo respeto, xusticia e reparación. Por iso, tamén temos que salientar a Directiva Europea sobre a loita contra a violencia contra as mulleres que establece medidas para combater a violencia machista e garantir o acceso á xusticia e a protección ás víctimas, obrigando aos Estados membros a reforzar os servicios de atención e apoio, a que aseguren unha axeitada resposta penal tipificando novos delitos como o ciberacoso e a que promovan a cooperación transfronteiriza para evitar desprotección. Urxe que se inicie a transposición desta directiva ao noso ordenamento xurídico e normativo en reforzo da atención e a protección ás mulleres víctimas. Todas as administracións, dende o Goberno de España, a Xunta de Galicia, os concellos e as diputacións, temos que seguir a promover avances na loita contra a violencia machista e a protección das vítimas, incidindo na prevención. Dende o Concello de Ames tamén reforzamos o noso compromiso de loita contra a violencia machista, promovendo máis coordinación entre as administracións para que as mulleres vítimas
reciban atención e apoio integral especializado e que cubra todas as súas necesidades. Dende o Concello de Ames facemos un chamamento para que se denuncien todas as formas de violencia contra as mulleres. Non pode haber máis silencios cómplices. Xa é tempo de que a vergoña que ata agora recaía sobre as vítimas que sofren a violencia cambie de bando e recaiga sobre os agresores. Javi, tes a palabra. Boa noite a todos e a todas. Paso a ler a declaración institucional. Solidaridade e apoio á veciñanza e aos concellos afectados pola dana. A consternación continúa nas entidades locais galegas pola catástrofe provocada nas provincias de Albacete, Cuenca, Málaga e, sobre todo, en Valencia pola recente depresión illada en niveis altos, a Dina ou a Dana en Castelán. Os seus efectos arrasaron numerosas localidades, provocando unha situación de total destrucción. A perda de vidas humanas como consecuencia das riadas está a supoñer unha traxedia inédita no Estado, superando amplamente as 200 vítimas e aínda poden ser máis, xa que continúan desaparecidas decenas de persoas. Fronte a esa inmensa situación de emerxencia, na primeira liña de intervención no rescate e auxilio das vítimas estiveron os servizos de protección civil e emerxencias, as forzas e corpos de seguridade do Estado e os propios concellos afectados como a administración máis próxima, tentando evitar unha desgracia aínda maior. Inmediatamente, todas as administracións, dende o Goberno de España, Generalitat Valenciana, Deputacións e concellos próximos, interviñeron co obxectivo de atender e apoiar a veciñanza afectada nas situacións máis graves e, sobre todo, na busca das persoas desaparecidas. Unha vez máis, hai que destacar o compromiso solidario e voluntario de todas as persoas que tamén, dende o primeiro momento, están a achegar a súa colaboración en todas as tarefas de limpeza e apoio á veciñanza afectada. Ten que ser un motivo de orgullo. Dende que se tiveron as primeiras informacións da catástrofe, a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAN, contactou coas federacións homólogas da Comunidade Valenciana e de Castela-A Mancha para achegarlles a nosa solidaridade e poñernos á súa disposición no que poidéramos colaborar. Ao mesmo tempo, contactouse coa Federación Española de Municipios e Provincias, coa FEN, para coordinar a información e as comunicacións aos concellos e deputacións galegas sobre as necesidades de apoio que se estaban a solicitar dende as institucións aos concellos afectados. Tamén en Galicia procedemos á coordinarnos coa Delegación do Goberno e co Goberno da Xunta de Galicia, tendo solicitada a xuntanza de coordinación que finalmente se celebrou o pasado sábado 2 de novembro, na que se priorizou recadar todo o apoio posible, tanto de persoal como de recursos materiais e logísticos dos concellos, diputacións, con servizos de emerxencias e grupos de emerxencias supramunicipais que son os GES. A situación nos concellos afectados continúa sendo moi difícil, polo que resulta imprescindible continuar cos dispositivos de solidaridade coordinada nos que a FEGAN está a intervir directamente coa Federación Valenciana de Municipios e Provincias e en coordinación coa FEN, coa Xunta de Galicia e coa Delegación do Goberno de Galicia. Deste xeito, o municipalismo galego vai manter o seu apoio aos concellos afectados e ás súas veciñanzas. Dende o Concello de Ames, quérese destacar a unidade de todos e todas diante desta catástrofe, avaliando o traballo dos servizos de protección civil e emerxencias das forzas e corpos de seguridade do Estado e da Unidade Militar de Emerxencias. O Concello de Ames tamén quere salientar o compromiso das persoas voluntarias desprazadas ata as zonas afectadas para axudar en todo o necesario, con especial mención ao persoal de emerxencias desprazado dende Galicia. E, por último, o Concello de Ames reitera a súa solidaridade e apoio ás familias das vítimas, ás persoas damnificadas e aos concellos afectados.
Moitas gracias. Procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, sí. A ver, entre as dudas que hai, todas as declaracións institucionais que traemos aquí teñen que votarse. Ademais, acabo de consultalo coa secretaria e me rectifica que sí, e todas as que trouxemos con anterioridade se votaron todas. É certo que para votalas, para traelas, ten que haber acordo na Xunta de Portavoces, que o hai, nestes casos, pero aquí a secretaria me indica que temos que votalas e, polo tanto, as votamos. Vale. Pasamos agora ao punto 13º, moción política do Grupo Municipal do BNG de Ames relativa á situación do idioma propio de Galicia e á adopción de medidas para a súa normalización. Escarlata, tras a palabra. Bueno, moi boa noite de novo. En primeiro lugar, en clave municipal, gustaríame agradecer o traballo que se leva facendo dende a súa creación, dende o mandato 2003-2007 do Servizo de Normalización Lingüística personificado na súa técnica Rosa Moreiras. E unha pequeniña introdución antes de ler a nosa moción, aínda que no noso Concello, grazas ao mapa sociolingüístico escolar que se publicou no ano 2021, xa éramos coñecedores da realidade lingüística que rodea os nosos nenos e as nosas nenas. O día 11 do mes pasado, o Instituto Galego de Estatística publicaba os datos sobre o coñecemento e uso do galego no ano 2023. Eu creo que estes datos preocupannos a todas as galegas e a todos os galegos que amamos o noso país e a nosa cultura, independentemente das cores políticas. Entón, gustaríame transmitir a todos os grupos da corporación que a motivación desta moción non é outra que a de intentar, entre todos e todas, poñerlle freo a esta situación que non teño dúbida ninguna é totalmente reversible. Esta situación que podemos cualificar de emerxencia é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a lei da función pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. No que atinxe ao Concello de Ames, na sesión do Pleno do 1 de xullo de 2006, aprobouse por unanimidade dos tres grupos municipais, PP, PSOE e BNG, a Ordenanza de Impulso do Uso do Galego no Concello de Ames. Ordenanza que recolle, estrutura e regula o uso do noso idioma na administración local amesá, na organización municipal, nas relacións coa cidadanía e coas entidades privadas e públicas, na toponimia e sinaléctica, na selección do persoal, etc. No artigo 1 da ordenanza recóllese que o galego é o idioma propio do Concello de Ames de acordo coa normativa vixente. A pesar de que dende a área de normalización lingüística do noso Concello vense desempeñando un importante traballo ao longo destes anos, os incumprimentos desta ordenanza son constantes. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. E por todo exposto, sometemos para o seu acordo os seguintes puntos.
Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo de incalculável valor e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e adaptará o previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, según o Estatuto de Autonomía, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística e Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, ademais da propia ordenanza de impulso do uso do galego no Concello de Ames. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas promovidas dende esta plataforma. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Grazas. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, Luisa. Bueno, como todos e todos sabemos, creo que todos e todas as que estamos aquí defendemos, a lingua e a cultura son o sinal de identidade dun pobo, non? O galego, a nosa lingua, é garantía de dignidade, prosperidade e a mellor ferramenta para avanzar como pobo. Para garantir o seu futuro precisamos dun compromiso e da implicación por parte dos poderes públicos. E nós, sobre todo desde os concellos, debemos facer todo o posible para ensalzalo. A raíz de estudios recentes, como ben decía antes a voceira do BNG, vemos que o galego ahora mesmo está como nunha situación de emerxencia, como consecuencia desos anos de discriminación. Sin embargo, o noso Concello sempre defendeu a nosa lingua e cultura, e como ben explica no propio texto da moción, temos unha ordenanza que regula o uso da lingua galega, incluso nas nosas licitacións incluímos cláusulas en prol do uso do galego, polo que votar a favor desta moción e dos acordos da mesma é votar a favor do futuro do galego no noso Concello, votar a favor da defensa e dos dereitos lingüísticos e votar a favor da normalización do uso do galego nos espazos públicos para que o galego, a nosa lingua, sexa unha lingua viva. Moitas gracias. Oliva. Boas tardes, noites a todas e a todos. Con respecto a esta moción, gustaría comenzar comentando os puntos de acordo. Sobre o primeiro, onde falan da defensa da lingua galega, estamos totalmente de acordo, xa que nós sempre defendemos que calquera cidadán ten dereito a falar en galego sen sufrir discriminación de ningún tipo. E tamén consideramos que ter unha lingua propia, como neste caso o galego, non é algo do que todos os povos poden presumir. Con respecto ao segundo punto, pois gustanos ver como defenden as políticas lingüísticas do Partido Popular, xa que piden a aplicación da Lei de Normalización Lingüística que foi aprobada polo Parlamento de Galiza o 15 de xuño de 1983, sendo presidente Xerardo Fernández Albor. Tamén a do Plan Xeral de Normalización de Lingua Galega, aprobado o 21 de setembro de 2004, sendo presidente Manuel Fraga Iribarne. Ambas normas impulsadas e aprobadas con gobernos do Partido Popular no goberno da Xunta de Galicia. Neste punto, quero lle lembrar que estas normas que agora defende o seu partido, o BNG, non as apoiou ata o último momento. E o Plan Xeral, que agora tamén como referencia apoiárono, a última hora, como ben saben, e se non recordo eu, foi froito da presión social. E con respecto ao terceiro punto, nós non vemos necesario adherirnos a ningún tipo de plataforma, xa que considero que todas as administracións, sea a Xunta de Galiza, sea o Concello de Ames, están levando a cabo medidas para impulsar o galego, como ben dixetes antes, a través, por exemplo, no Concello de Ames, do Servicio de Normalización Lingüística. Nada máis. Moitas gracias, Víctor. Sí, boa tarde, noite de novos. Pois, bueno, efectivamente, non? Respecto a esta moción, pois, os datos que demos de coñecer publicados do relativo 2023 por parte do Instituto Galego de Estatística, pois, amosan unha realidade pois, tremendamente preocupante, non? E arroxan un mapa respecto do uso do galego que prácticamente está nunha situación que cabe calificar de crítica, non?
A variable máis importante que a nosa vitalidade dun idioma pois, o seu uso na vida diaria, o que estamos vendo día a día como este uso pois, vai diminuindo paulatinamente en unha maneira moi acelerada. Por primeira vez na historia, o número de galegofalantes habituais é inferior de castelanofalantes. O 46,23% das persoas que declaran falar o galego sempre ou máis que o castelán frente a un 53,77% que se declara falante habitual do castelán. Hai 20 anos as porcentaxes eran de 61,20 e o 38,29 respectivamente, de modo que o galego descendeu 15 puntos. É moi preocupante poñer os datos dos sectores máis novos, porque non deixa de ser o futuro da lingua. Os resultados son reveladores, un pouco decía tamén a concelleira na súa defensa da propia moción, no grupo de rapaces entre 5 e 14 anos ou 16,19 fala galego sempre, e o 32,4 das persoas entre 5 e 14 anos non saben falar galego. Por tanto, isto, sinceramente, o que ven a mostrar é que, un pouco o fracaso das líneas e das políticas seguidas ata agora. Crea, por tanto, facer unha reflexión colectiva, tratar de sacar as propias conclusións que nos teñen traído hasta esta situación tan dramática e facer un cambio de rumbo político. Creemos que é necesario, no sentido, poñer sobre a mesa novas e diferentes políticas artelladas alrededor dun programa de traballo e dotados de suficientes recursos económicos. Certamente, desde o Goberno, desde este Concello, sempre unha aposta decidida polo uso do galego, seguiremos traballando nesas líneas, pero sí é certo que os datos actuais son moi preocupantes, deben de levarnos unha reflexión por parte do Grupo Socialista nese sentido, vamos a apoiar a moción. Moi ben, moitas gracias. Escarlata. Bueno, efectivamente, voceira do Partido Popular, sí que é certo que dende o BNG o que pedimos é que polo menos o Partido Popular cumpra cos acordos e coas normas que eles mesmos e elas mesmas sacan, non? Seguramente, se se cumpliran ben, non estaríamos no punto que estamos. E eu quixera recordarlle que a Xunta de Galicia é quen ten plena competencia en materia lingüística no noso país, e os datos están aí, non nos inventamos nós. É a única lingua do Estado que perde falantes, a única. Entón, eu creo que, tristemente, non se están asumindo as competencias que se teñen que asumir e, a pesar agora de ser coñecedores da situación da lingua, mesmo nos orzamentos que se acaban de aprobar na Xunta de Galicia, o Partido Popular destina un 40% menos de recursos que en 2009, mantendo claramente unhas políticas galegófobas, por moito que vostedes digan que non, que hai liberdade de elección, non hai. Sí que é certo que estamos ante un Partido Popular que votou en contra de que se utilizase a nosa lingua no Congreso dos Deputados, seguramente en coherencia con que estamos ante un Partido Popular dun Alfonso Rueda que fai alrededor duns 15 anos situouse detrás dunha pancarta en contra da nosa lingua. O triste é que 15 anos despois o Partido Popular da Xunta de Galicia siga situado detrás desa pancarta, a pesar de, como digo, os datos están aí. E é o que lle digo, non o decimos nós, mesmo xente do seu partido, día 19 deste mes, o coordinador da Comisión de Cultura do PPDG, non? O señor Daniel Chapela, anunciaba a súa dimisión por unha clara incompetencia do seu equipo en materia de normalización lingüística, en materia de políticas lingüísticas. Entón, eu creo que quero dicir, para darlle fundamento ao que vostedes nos trasladan, os datos deberán de ser outros. Para poder decir que non pasa nada, os datos tiñan que ser outros. Cos datos que temos en riba da mesa, eu creo que é bastante atrevido e irresponsable decir que a Xunta de Galicia está cumplindo coa súa misión en materia lingüística. Por último, simplemente me gustaría un pouco máis en clave municipal comentar que precisamente que a Xunta non asuma a súa responsabilidade en materia lingüística tennos que servir a nós, a administración local, para que actuemos dun xeito máis contundente. As administracións locais, como decía a voceira de Espazo Común,
teñen a obriga de exercer as súas competencias tamén en materia de lingua. Dende o BNG de AME xa o facíamos no goberno e agora seguimos a facelo dende a oposición. Demandamos constantemente, tanto de xeito interno como públicamente, fai un anaquiño a miña compañeira Rosalía, o indispensable cumprimento do documento que no caso de AMES nos ampara para o uso da nosa lingua, a ordenanza de impulso do uso do galego. E sí que vemos moitas veces como as nosas exixencias non sempre se teñen en conta e ás veces nin tan sequera son ben recibidas. Así que eu creo que con esta moción debe de servir como un punto de partida para, dende a administración local, asumirnos e tomarnos dun xeito serio o que está a pasar coa nosa lingua. Como decía o primeiro, ese mapa sociolingüístico escolar de AMES nos amosa que non lle estamos a permitir aos nenos e as nenas de AMES e os nenos e as nenas de todo o país medrar na súa lingua no seu propio territorio. Así que agradecer o apoio de Espazo Común e do Partido Socialista e simplemente decirlle ao Partido Popular que repense un pouquiño o seu sentido da votación, porque, como digo, os datos están aí enriba da mesa e falan por si sós. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda, Luisa. Bueno, eu a vista das diferentes exposicións creo que deberíamos centrar o debate no que é o noso Concello, o propio Concello de Ames. Por lo tanto, simplemente vou deixar unha reflexión, que se máis de 150 entidades de todos os ámbitos políticos, económicos, sociais, culturais se suman a esta plataforma Queremos Galego para mudar o rumbo do galego, porque Ames non. E cando, ademais, se trata dun acordo para que non haxa pasos atrás na normalización do noso idioma, do uso do idioma da galego. Co cual, eu creo que votar, como dixen antes, votar a favor desta moción e votar a favor de que o galego teña ese espazo público, que ocupe ese espazo público e que lle demos o tratamento que se merece. Moi ben, moitas gracias. Oliva? Pois ben, os datos, como ben dis, amosan que dende a aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia fai xa 43 anos, tan só 7 anos gobernou outro partido que non fose o Partido Popular. 36 anos nos que traballamos en defensa da nosa lingua, con iniciativas de todo tipo, que, como xa dixen antes, agora, nesta moción, defenden vostedes. E tampouco podemos estar de acordo coa exposición de motivos, a cal está chea de falsedades e inexactitudes, pero que a estas alturas a verdade é que xa non nos sorprenden. E realmente moito menos os galegos, que recórdolles que fai uns meses fomos ás urnas e volvemos a gañar. Co cal, o modelo lingüístico de convivencia pacífica é o do Partido Popular, un modelo con sentidiño, onde ambos idiomas propios conviven sin imposicións. Para rematar, gustaríame resaltar que en Galicia a lingua non é un problema. A Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, é a administración máis comprometida ca preservación do tesouro que supón a nosa lingua. Por iso, fomos os primeiros en propoñer un pacto pola lingua que permita prestixiar máis o seu uso. O posicionamento e colaboración para levar a cabo este pacto demostrará o importante que é o galego tanto para o BNG como para o PSDG. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Víctor? Sino, simplemente, para reiterar o compromiso polo que afecta desde o ámbito municipal que ten este goberno co galego, así se ven amosando de todas as diferentes actividades, a continuidade das líneas traballadas nos últimos anos e a aposta clara e decidida por continuar promovendo en todos os ámbitos, tanto da administración como no ámbito social ou económico, o uso da nosa lingua, eso é sin duda, por eso é un motivo polo que apoiamos esta moción e, sobre todo, de cara a esa preocupación que hai, sobre todo coas persoas máis mozas, porque realmente que van a marcar o futuro da lingua neste momento que se aprecia é claramente unha brecha xeracional onde se concentra moitísimo o uso habitual da lingua galega entre as persoas máis maiores, pero non si entre a mocidade que é realmente o que vai a marcar o éxito de futuro do uso da nosa lingua. E simplemente tamén como froito dese compromiso político, simplemente recordar que xa no febreiro deste ano un dos primeiros compromisos por parte do Partido Socialista, en concreto o noso secretario xeral no Parlamento de Galicia, xa foi ofrecer ao propio presidente un pacto pola lingua ao longo destes 4 anos de legislatura, precisamente xa como unha anticipación a esta situación na que nos atopamos agora. Moi ben, moitas gracias. Escarlata?
Nada, simplemente para rematar, comentar que efectivamente Oliva se levaran todos eses anos de traballo intenso a prol da lingua galega, os datos non serían os que son, eso é máis que evidente. E obviamente para o BNG a lingua non representa un problema, senón unha ventaxe e un tesouro, como estábamos a falar. Eu creo que para o único partido que o galego representa un problema é para o Partido Popular. E apelando un pouco a ese sentidiño do que vostede fala, como eslogan publicitario, non? Mais que outra cousa, eu creo que sería ter sentidiño votar a favor desta moción. O que non entendo é votar en contra, porque, como comentaba tamén a nosa compañeira Luisa, eu creo que votar en contra desta moción é votar en contra, obviamente, da nosa lingua, da nosa cultura e da nosa identidade como galegos e galegas. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces á votación. Votos a favor da moción. Grupo Socialista, Grupo do BNG e Espacio Común. Abstencións. Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Luisa, Morodo, 5, Partido Popular, Luisa. Bueno, o meu rogo é algo xa reiterado e rogo que, por favor, se nos dé resposta aos escritos que temos presentados. Gracias. Boa noite de novo. O meu rogo é para o conselleiro responsable de personal, visto outro día que se aprobaron as bases en Xunta de Goberno para cubrir unha praza de animador a lectura donde hai un temario de solo 7 temas. Eu rogaría que, por favor, que estamos a falar dun C1, que se lle preste a importancia a este perfil profesional, xa que no noso concello os animadores a lectura foron sempre unhas figuras imprescindibles para todo o mundo e para o funcionamento das bibliotecas. Así que tamén me faltan esas bases pois que exista unha proba específica como sucede en outros sitios, non? Pois unha práctica pois de programación, contacontos, para que así ese posto de traballo se poda cubrir pois da mellor forma. Por lo tanto, é unha cuestión de poñer en valor algo que temos no noso concello que funciona desde fai moitos anos, é un personal que funciona maravillosamente e que todos os nenos e nenas, é dicir, foron fundamentales para esa animación á lectura. Entonces, rogaría ao conselleiro personal que, por favor, se tome en serio estas bases, nada máis. Moi ben, moitas gracias, Escarlata. O meu rogo é para a concelleira de Igualdade ou para o alcalde ou para todo o goberno en xeral, e é que un pouco en coherencia con esas políticas, non, que promovan a igualdade e defensa contra a violencia machista e demais, pois a min gustaríame que as xornadas de igualdade, se pode ser pensando no ano que ven, pois se lle queremos dar verdadeira importancia e que non quede esa importancia só relegada a un papel ou a un discurso bonito, que por favor non coincidan, como sucedeu este ano, coas comisións informativas, porque lóxicamente dificultan poder asistir a esas xornadas que polo menos para min, non sei o resto dos membros da Corporación Municipal, resultanme moi interesantes e necesarias. Moitas grazas. Moitas gracias. Alexandre. Boa noite de novo. O rogo vai ao Concelleiro de Seguridade e Tráfico é que rogolle que a Policía Local faga seguimento dos usuarios e usuarias de patinetes eléctricos, pois hai algúns que non respetan as medidas obrigatorias de seguridade nin sequera os límites de velocidade. Obrigado. Moitas gracias. Boa noite outra vez. O meu rogo é para o concelleiro de Obras. A ver, vamos intentar explicar ben. En Aldea Capeánse, en Covas, si ti baixas da Xeral por onde estaba a taberna de Camilo, a segunda pista a man dereita ten unha fochanca moi grande e dado estreita que é a pista fai complicado apartar. Entón era por si se podía arranxar. Moitas gracias. Carlos.
O meu rogo ao goberno é revisar o mobiliario que hai no Milladoiro que ten estragos, aínda que ben é certo, dende esta semana xa se empezou a mañar algún deles, como por exemplo o semáforo que había na parada de abaixo, que sí que era un perigo porque non fai falta ser moi alto para bater contra a caixa de luces que estaba pendurando do semáforo, pero máis é certo que aínda hai outros mobiliarios que sí que están perigando para os viandantes, incluso para os coches, e poño o exemplo como, por exemplo, o semáforo que se atopa dentro da Casa da Cultura. Obrigado. Moitas gracias. Preguntas? Unha. Ana, perdón. Non. Luís. A miña pregunta é, bueno, en xaneiro prorrogouse por decreto o contrato do sistema de videoactas por 9 meses e, se non me equivoco, pois a prórroga xa rematou. Entón, a miña pregunta é como teñen pensado facer, non? Se a empresa conta con outra prórroga máis, se vamos a voltar ao sistema de actas anteriores, se se vai licitar. Está dentro do plan de licitación que presentamos e elaboramos cada ano para licitalo. Siga con contrato, claro, lógicamente. Carlos? A min gustaríame saber cal é a previsión do arranxo do alumeado da pista que sube polo local social de Agrón. Ese alumeado fai pouco que se arranxou, non sei se volve a fallar. De todas formas, presentastedes un escrito dicindo que non había alumeado, sí que o hai, mandaremos miralo, que o comproben outra vez. Rosalía? Sí, a miña pregunta era para o concelleiro de persoal, que, bueno, ata agora, non, como a lista de PSXs estaba esgotada, pois viñase suplindo cunha empresa privada as baixas do persoal e así, pero acaba de aprobarse, non, a lista provisional, e eu quería saber se no momento en que o proceso selectivo remate, se esas persoas que están na empresa privada a cubrir os postos de PSC se vai a cambiar e vai a cubrir as persoas que superen este proceso selectivo. Sí, o feito precisamente de crear esta bolsa nova de PSXs porque estaba esgotada, entón o feito de garantizar o acceso ao emprego público creamos a mesma para cubrir as sustitucións directamente con persoal desa lista. Alexandre? Boa noite de novo. A miña pregunta vai ao concelleiro de Tráfico insistindo nunha pregunta que fixen no pleno de marzo deste ano, se vai a reorganizar o tráfico no que no entorno de Cantalarrana e zonas afectadas pola apertura da travesía da Agra. Como dixen naquele pleno, agardaba que non tiveramos que lamentar desgrazas persoais, pero xa temos constancia dun marlopelo dunha señora maior no paso de peóns. Obrigado. Si, non, nese sentido, tanto nese treito de ruta que di vostede como en outros, se está falando coa policía, estamos vendo o deber de reorganizar o tráfico aí, ou ver que medidas adicionais se poden adoptar tanto aí como en outras rúas. Escarlata? Sí, a min gustaríame saber se o goberno ten pensado facer algo en relación á zona esta de acopio de material que hai a carón da piscina municipal a Telleira. Non sei quen me pode contestar. Xa se está facendo agora mesmo. Xa se está retirando. Ok, grazas. Nati? Bueno, boa noite de nove. Aproveitando que creo que xa están prácticamente rematadas as obras da Casa da Cultura de Milladoiro, as que estaban feitas co anterior do anterior mandato, a miña pregunta é, creo que, bueno, para o alcalde, máis que para o concelleiro de obras, pero non sei se hai prevista a segunda fase para a Casa da Cultura de Milladoiro. Estamos vendo o próximo plan de obras que non temos ainda definido, temos de encaixar, pero non está definido o plan de obras. Vale, de acordo, gracias. Oliva? A minha pregunta é para a Conselleira de Deportes. Outro día pasarme unha copia dunha persoa que é usuaria da xinase de mantemento do Milladoiro. Ela o que di é que en el lugar onde se realizan actividades como xinase de mantemento, a limpieza é tan escasa que parece que non se realiza. Por exemplo, el año anterior, nos integrantes tuvimos que limpiar las telas de arañas por nuestro programa Mano, ya que la suciedad era demasiado. A miña pregunta era se tedes coñecemento desto e vades tomar alguna medida. Poñémonos en contacto coa empresa de limpeza para que limpe un pouquiño máis a fondo e que os usuarios e usuarias das instalacións municipais pois non se atopen con estas cousas. Hai máis? Nada máis? Bueno, pois moi ben, moitas gracias e boa noite a todos e boa fin de semana.